todos e todas. Bueno, pois hoxe temos unha nova sesión técnica, neste caso o tema que vamos a tratar é efectos das temperaturas extremas en saúde, como colabora Meteo Galicia neste plan sanitario. Está hoxe con nos Juan Taboada, que Juan é meteorólogo en Meteo Galicia, que pertence Meteo Galicia á Dirección Xeral de Enerxías Renovables e Cambio Climático da Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático, é doutor en Ciencias Físicas pola Universidade de Santiago, actualmente é o coordinador da predición operativa en Meteo Galicia, ten multitud de publicacións, amplia experiencia como en Meteo Galicia, moitas veces sale na prensa tamén, Juan, e hoxe nos vai falar, pois xa como decíamos, dun protocolo sanitario que compartimos tres unidades, como son Meteo Galicia, Dirección Xeral de Saúde Pública e Emerxencias. Nada, tes un cuarto de hora, Juan, cando queiras. Moi ben, moitas grazas, Inés, e, bueno, grazas por invitarnos a falar desta cuestión. Como dicía Inés, imos falar nas seguintes 10 ou 15 minutos deste plan, deste sistema de alerta temperá frente a episodios de calor ou os efectos tamén das temperaturas extremas en saúde. Entón, bueno, comenzamos dicindo algo que vos sabedes moi ben, mellor que nós, e é que existen moitos factores ambientais que influen na nosa saúde e un deles son as temperaturas elevadas. Existen multitude de traballos nos últimos anos que van certificando esta relación entre as temperaturas elevadas e a mortalidade, a morbilidade e, en fin, a problemas de saúde, a presións asistenciais de todo tipo. Isto, digamos que, bueno, cuantificar exactamente o número de persoas que poden falecer por calor é unha cuestión bastante complicada porque, como sabedes tamén moi ben, hai poucos persoas que cheguen, digamos, a ese momento fatal da morte pola causa solamente do calor, pero sí se agravan as patoloxías e hai un exceso de mortalidade. Entón, bueno, se ven diferentes cifras, que bueno, algunhas delas as vemos aí, pois no ano 2025, por exemplo, pois casi 4.000 persoas mortas en España polos efectos do calor, segundo o Instituto de Saúde Carlos III. No ano 22, por exemplo, pois 70.000 mortes en toda Europa. O Instituto de Saúde tamén Carlos III pois chegou a cuantificar que en España tiveron lugar 11.000 falecementos ese ano, 2022, por exceso de calor. Así que, bueno, pois a motivación de ter este sistema está moi clara e, como vos digo, é algo que ademais vai ou foi aumentando nos últimos anos ou décadas debido ao cambio climático, porque sempre, obviamente, se deron episodios de elevadas temperaturas. Sabedes que, bueno, pois hai unha temperatura, digamos, se un pon unha representación no que no eixo das Y poña a temperatura e o número de falecementos, pois sempre hai un mínimo cando as temperaturas, digamos, son normais, cando fai o que nos diríamos bo tempo, que é o tempo que se asusta ao clima, e despois se fai moito frío ou moito calor, pois existe ese exceso de falecementos. Pero a parte de frío, pois sempre en Galicia foi problemática, a parte de calor non o era tanto, pero agora estamos neste contexto de cambio climático que motiva aínda máis que teñamos que ter este plan. E como sabedes, pois o cambio climático está producido polos efectos da actividade humana sobre a atmosfera. O que estamos facendo moi en breve é que estamos cambiando a composición atmosférica, estamos introducindo máis gases de efecto invernadoiro. Eso fai que rompamos o equilibrio de radiación natural. Temos o Sol, que sería o noso foco cálido, que quenta a superficie da Terra. A Terra ten unha temperatura, emite infravermello cara ao espacio para enfriarse, no medio está a atmosfera que ten este efecto invernadoiro, que é un efecto natural, pero que nós o estamos incrementando. E iso fai que se incrementen as temperaturas, e non somente as temperaturas medias, senón tamén as temperaturas, os extremos, digamos, da distribución estatística, co cual estos episodios de elevadas temperaturas pois son cada vez máis frecuentes e poden ser máis dañinos. Por lo tanto,
está claro que se necesita atender a este problema e ao final, bueno, como dicía Inés agora, é un problema que ten que ver coa sanidade, pero ten que ver tamén coa meteoroloxía. Se de algo sabemos os meteorólogos, pois é de caracterizar as temperaturas, de saber cales son as temperaturas normais e de poder facer despois pronósticos de como son as temperaturas nos seguintes días. Entón, a colaboración esta que temos pois xa ven de bastante vello porque todo arrancou no ano 2003, os que levedes aquí xa bastante tempo, pois lembraredes que nese verán do 2003 se deu un episodio de calor bastante intenso, bastante de longa duración, desde finais de xullo ata mediados de agosto, en certa maneira semellante ao que tivemos o pasado verán, e bastante extenso tamén en xeografía. Aquí en Galicia nos tocou, non foi a zona máis afectada, pero si houve outros lugares de Europa, outras partes de España e outros lugares de Europa como Francia que se viron moi afectados. E, bueno, pois foi aquel ano cando nos dimos conta a nivel Xunta de Galicia que cando hai unha emerxencia, como foi esa vaga de calor, se non hai un plan preestablecido, pois realmente non se sabe que facer. Ao final hai que vamos sempre reactivos, vamos reaccionando o que vai pasando. Entón, bueno, pois aquel ano durante o outono xa do 2003, o inverno do 2004, deseñouse o primeiro sistema de aviso, de alerta temperá para estas vagas de calor, estos episodios de calor ou estos episodios de elevadas temperaturas. E, bueno, o que se decidiu naquela altura pois foi considerar percentiles elevados de temperaturas máximas, digamos que fixese moito calor durante o día, pero tamén durante a noite, porque isto é algo que, bueno, temos falado moitas veces con vos, e é que, digamos que se o metabolismo pode descansar pola noite porque refresca, pois está máis preparado durante o día para afrontar esas elevadas temperaturas. Entón, bueno, pois se puso en marcha xa dende o verán do 2004 un protocolo que avisaba dos episodios de calor. E o que se decidiu naquela altura, como vos digo, foi considerar temperaturas máximas elevadas e mínimas que non baixasen por debaixo dos 20 graus e unha duración mínima de 3 xornadas. E, bueno, foi avanzando o tempo, este sistema funcionou, foi capaz de avisar con tempo de algúns episodios de calor moi intensos, de desencadenar as accións bueno, pois que se fan para informar a poboación, etcétera, pero a medida que iban avanzando os anos, pois íbamos vendo que non era completamente satisfactorio, porque requisito, por exemplo, de ter 3 días con 20 graus de mínima era un requisito que facía que moitos episodios de calor se quedasen fora. Por poñer un exemplo, na provincia de Ourense, pois era ou sigue sendo bastante típico pois ter xornadas de 40 graus, pero despois a temperatura mínima pois ao mellor descende ata os 18 ou 19, pero a meirande parte da madrugada estamos por riba deses 20 e esas son temperaturas moi elevadas. Así que a partir do ano 2020 pois volvimos a facer bastantes reunións. Non sempre decimos que non sabemos de meteoroloxía, pero da parte sanitaria pois non sabemos, igual que nos sucede cando colaboramos con medio rural na parte dos incendios ou con emerxencias pois na parte dos temporais de inverno. Nos aí estamos un pouco que nos vaya desdecindo dentro dos diferentes campos e neste caso pois o que nos compartistes foi que había que cambiar o enfoque porque existían cada vez máis episodios de calor que eran de curta duración, pero que eran moi intensos. Así que, bueno, pois o que pensamos foi que había que cambiar o sistema e había que traballar coas temperaturas medias de cada xornada, que teñan en conta percentis elevados das máximas e das mínimas. E, bueno, pois recurrimos a nosa rede de estacións meteorolóxicas, usamos 89 estacións porque requerimos que tivesen pois máis de 15 anos de datos e, bueno, pois calculáronse eses percentis que vedes aí, o 92 das máximas e o 98 das mínimas. Eses números que parecen así un pouco caprichosos non o son porque o que pretendimos foi achegarnos o máximo posible o que no Instituto de Saúde Carlos III chaman as temperaturas de disparo, é dicir, dentro desa gráfico que antes vos dicía, no que existe un mínimo de mortalidade con temperaturas normais, pois despois empeza a aumentar cando aumentan as temperaturas e, digamos, pola pendiente dese aumento, pois é un momento no que eso se dispara e é peligroso. E, bueno, en definitiva,
chegamos a ter un valor de temperatura media para todos os concellos de Galicia que se consideraba, digamos, peligroso. E a partir dese mapa, que digamos é o mapa principal, o mapa base deste novo sistema que comezou a funcionar xa de maneira operativa no ano 2022, pois é cando somos capaces de avisar si se van a superar esas temperaturas de que chega un episodio de calor. Ademais disto, fixemos tamén, unha vez fixada ese umbral, un estudio histórico cara atrás nos 30 anos anteriores, en cada un dos concellos de Galicia tamén, cando se superaran eses valores e cal era a superación. E iso pois nos permitiu ter, ademais de un valor, digamos, que se supera, cal é a intensidade da superación. Dentro de todo ese histórico, pois fomos facendo de menos a máis, ordenamos por percentiles e finalmente acordamos que se a superación estaba por debaixo do percentil 80 desas diferencias históricas, pois era unha intensidade débil, se estaba entre 80 e 95, pois era unha intensidade media, e se superaba esa temperatura media, o percentil 95 das superacións históricas, pois tiñamos unha intensidade alta. É dicir, que nós cada día temos un mapa de temperaturas que consideramos o umbral peligroso e a partir de aí sabemos coa nosa previsión se ese valor se vai a superar e por canto se vai a superar. E entón, bueno, pois isto é o que está aquí, que parece un pouco así xeroglífico, pero ao final é moi doado. Simplemente nos temos o noso modelo de alta resolución. Digamos que aquí aproveitamos que a Consellería de Medio Ambiente ten unha rede de estacións moi tupida, ten máis de 150 estacións meteorolóxicas por todo o territorio e despois opera un modelo meteorolóxico de moi alta resolución de 1 kilómetro que é capaz de pronosticarnos as temperaturas para o propio día e os 4 días seguintes. Coas estacións sabemos calcular cales son os umbrais que se poden considerar peligrosos e co modelo podemos facer os pronósticos dos días seguintes. E simplemente se vemos que a temperatura, esa temperatura que fixamos como umbral se vai a superar, pois dependendo da superación, da intensidade da superación, pois decimos que vai haber unha superación baixa, media ou alta, e a partir de aí pois se fixan xa os avisos que teñen 3 niveis, amarelo, laranxa ou vermello. E aquí, pois unha vez máis, esta táboa fíxose en comunicación con vos, vamos, coa Dirección Xeral de Saúde Pública, porque, como digo, vos sodes os que sabedes desta cuestión. Entón, o que nos transmitistes foi se esa superación é solamente de un día, en principio non suele producir ese agravamento das patoloxías, co cual, se solamente esa superación se dá un día, non se dá ningún aviso. Se a superación vai a ser de 2 días, vamos a pedir que a intensidade sexa polo menos media, quero decir que se son 2 días pero estamos aí moi no límite da superación, pois tampouco en principio eso causa demasiados problemas sanitarios, así que, bueno, pois empezaríamos cunha intensidade media e cunha duración de 2 días, aí daríamos un nivel 1, se dura 2 días e a intensidade alta nivel 2, nivel laranxa, e, bueno, se a duración é de 3 ou 4 días, pois xa se dá aviso sí ou sí, dependendo se é baixa, media ou alta, amarelo, laranxa ou vermello, e se dura 5 días ou máis, pois xa estamos sempre en nivel 2 ou nivel 3, que sería o nivel máximo de duración. O que decidimos tamén, isto foise decidindo un pouco sobre a marcha, porque ao final estos sistemas pois se van axustando, e de feito cada ano pois temos reunión con vos para ir mellorando o sistema, e unha das cousas que nos dimos conta enseguida no ano 2022 era que dar os avisos por concello non era operativo dentro do punto de vista da comunicación. E entón decidimos coller estas zonas, que son as zonas isoclimáticas, nas que se usan para dar os avisos tamén no inverno de temporais, e que ademais son as que usa o Ministerio de Sanidade, co cual, así deste xeito, pois é algo máis homoxéneo, porque ao fin e ao cabo vos tedes dúas fontes de información, tedes a nosa, Meteo Galicia, pero tamén existe o Ministerio de Sanidade que dá os seus propios avisos, e polo menos que as zonas sexan as mesmas, pois parecía algo interesante.
E, finalmente, pois, nos temos ese mapa coas temperaturas umbrais que consideramos peligrosas, temos os nosos previsións para o propio día e os 3 días seguintes, e ás 12 do mediodía pois se publica na página web de Meteo Galicia, isto collino onte, pois agora obviamente estamos en verde, estes días está facendo fresco, pero se pinchamos nalgúna das zonas, pois podemos ver o que foi pasando, por exemplo, podemos ver por que a semana pasada non chegou a saltar, aínda que estivemos bastante preto, pero bueno, non se chegaron a superar eses valores umbrais durante polo menos 2 xornadas. Pero, obviamente, antes de que se publique, nós xa temos acceso a esa información e avisamos, como me comentaba agora Inés, as outras dúas partes interesadas que sodes, ao fin e ao cabo, os que tedes que iniciar pois todas as operativas, digamos, que sexan necesarias. Entón, se xera un PDF automático que se envía á Dirección Xeral de Saúde Pública e á Dirección Xeral de Emerxencias e Protección Civil. Aí vos poño un exemplo do ano pasado, no medio do episodio de calor que tivemos entre o 2 e o 17 de agosto, pois o día 9 de agosto tiñamos 4 zonas de Galicia en aviso vermello, porque, bueno, vedes aí que era intensidade 2, duración 8 días, incluso en Valdeorras 10 días, despois incluso, bueno, pois eso se incrementou, e, bueno, pois aí, tanto vos en Saúde Pública como en Emerxencias, xa estades advertidos con anticipación de que o que vai a sair na página web pois son eses avisos vermellos, laranxas ou amarelos, e a partir de aí, bueno, pois se desencadenan, digamos xa, todas as accións. Como vedes, nos estamos aí arriba, informamos, e despois quedamos como asesores, digamos, para todas as outras cuestións que haxa que facer, de comunicarlle á poboación, de prevención, que son cuestións que están sendo realmente moi exitosas, porque somos capaces de avisar con tempo e, bueno, pois aí xa certas costumes e certas cuestións que na poboación pouco a pouco van calando e van facendo que estes episodios pois sexan menos dañinos. E a partir de aí, bueno, pois cada un, como digo, ten o seu papel. O noso, en principio, é ter fixado este mapa de valores umbrais que se consideran peligrosos e despois, pois nesta época do ano, xa oficialmente dende a xornada de onte, todos os días facer eses cálculos e ver se algunha das zonas de Galicia pois está en nivel 1, nivel 2 ou nivel 3. E a partir de aí pois se desencadena e bueno, isto é o que vos quería contar. Penso que é unha colaboración moi exitosa a que tivemos todos estes anos e aprendemos uns dos outros e, bueno, pois creo que é un plan que, como digo, ten bastante repercusión e que, bueno, pois debido ao cambio climático cada vez vai a ser máis importante en moitos eidos. E nada, moitas grazas, isto era o que vos quería contar. Como Moitas gracias, Juan, moi clariño e dataches perfectamente o tempo. Nada, solamente comentar que efectivamente, como dixeches, este plan está dende o 1 de xuño hasta o 30 de setembro actualmente empezou onte, que seguramente polo cambio climático xa o falamos, seguramente teremos que poñelo como foi o episodio aínda que non saltou, pero seguramente teremos que adiantalo nos próximos anos, seguramente, vamos, eso ao 15 de maio, seguramente que xa o teremos que facer así, e que o podedes consultar, está na páxina web na páxina Aire e Saúde, que é da Consellería de Sanidade. Tamén creo que está colgado, non sei se está en Meteo Galicia, pero bueno, se non podedes consultado se tedes algunha dúbida deste protocolo, pois na páxina web. Bueno, pois moitas grazas a todos. Vou vos comentar que o martes 9 de xuño a seguinte sesión técnica será procedemento de presentación de publicacións do manuscrito á Comisión Permanente de Publicacións por Ana Calvo, a xefa de Servicio de Publicacións. Pois que teñades unha boa mañá. Ata logo. moi ben, gracias.